Aí ven Pedro Chosco por baixo da porta, dicíndolle ás nenas que pousen a roca. Tamén ven Antón e dilles que non, que fíen as nenas pro seu camisón. Ai, o meu meniño pequeno, ai, ei no de mandar a escola. Ai, ei de comprar un trompo, ai, e máis unhas castañolas.